Basta xa de falar, sempre nos mesmos putos ríos. A rebelión comeza por lavarse los cativos e hai que remediar. Educación fluvial, que merda lle ensina os rapaces nas escolas. E non sabe o nome do río que máis mola. Comeza un tempo triunfal, cambios emblema nacional. E que un río que se imagino nin Dios coñezan yo. Xa da serra de Monte Mayor, verde seno, verde seno añón. Ben, seguimos en Cans, aquí coa invasión que temos morracense no festival este ano. Depois dos Gaiteiros do Mar, estamos agora cos Poetarras, ainda que non son todos de Cangas, temos un de Vilanova, outro de Cangas e outro de Ames, que bueno, deixaron entrar tamén, non vamos a tan, tan cerrados do morrazo. Ben, eles son os Poetarras, entón o primeiro que nos conten que van facer aquí, aquí vides a Cans? Pois vimos a proxectar, facemos unha retrospectiva dos nosos sketch, temos dúas tempadas, vamos poñer seis sketches, ás 9 da... Bueno, da noite, e despois, ás 9:30, tocaremos o noso repertorio de música un pouco terrorista. Sí, porque nos, o que coñecemos realmente deles, bueno, tamén é certo que teñen uns sketches que, bueno, miramos algún, porque aparte, bueno, xa hai xente do IO, xente de gravaros algún Galdano, 2 de maio, por exemplo, sí. Pero que realmente o que coñecemos é a música, non? Sobre todo ese tema que chegou a todos os corazóns da xente. Como se vos ocurriu facer esa canción centrada na política, en Feijóo e todo isto? Home, non podemos desperdiciar a oportunidade que temos de ter un líder supremo da política que vai ser o próximo presidente do goberno español. Eu creo que merecía un tema, merece un disco, merece unha serie, merece o que sexa. E xa tiñamos a idea de facerlle algo e encontrámonos con ese featuring con Katy Perry e dixemos, mira, pues quédalle mallao. Empezou como un xogo fonético do roar, de e aí quedou o Feijóo e as súas relacións cos narcotraficantes. Sí, porque os Poetarras non se cortan nada nas súas letras. De feito, non sei se sabedes vos, pero hoxe o ABC, xornal, sí. Sabedes, non? Sí. Bueno, pois para que non o saiba, o ABC, pois claro, Festival de Cans, Defcon 2 e Poetarras, isto, vamos, isto debe ser, non sei, Lequeitio, alguna vila vasca, non debe ser o Porriño. Entón, nada, que vos parece sair esa publicidade gratuita que vos foi a ABC acusándovos, non sei, bueno, é un Olimpo, non sei de que, do peor, o sea, acusarávos de apoloxía do terrorismo, que opinades? Home, eu penso que de apoloxía pouca, porque se te fixas no logo é a cousa máis gay que pode haber no mundo, non? E é o que pensamos, eu non teño medo de que me leven a cárcel, teño medo da propia ETA que vexa o logo que me diga que merda é isto que fixeron contra nosa, sabes? O sea, que en medo ningún non facemos dano a nadie, solo isto é unha broma, ironía, sarcasmo e hai que disfrutar do que facemos, nada máis. Sí, pasa que hai xente que, bueno, non tengo... O problema é que quizás é que non entenden o noso sentido do humor, non pode ir por aí a cousa ou que? Bueno, eu creo que hai xente que non ten sentido de humor, non é que non entendo o noso, que non ten sentido de humor e está buscando calquera excusa para reavivar pois un lume que está apagado, porque a día de hoxe falar de ETA é unha tontería, e a día de hoxe, cando ETA xa non existe como tal, pois é cando máis detención se está habendo por apoloxía do terrorismo e todo este tipo de cousas. Isto é unha tontería. Hai que gañar eleccións tamén, Sí, no, pero é que é iso, nin nos vamos a ofender porque é unha batalla que a mí non me interesa disputar. Eles que queden tranquilos dicindo que facemos apoloxía de terrorismo e do que queiran, non sabemos moi ben o que facemos e que non o facemos por molestar a ninguén, pero que tampouco imos deixar de facer o que nos pete porque haxa un par de parvos que se indignen. Pois, máis claro non se pode decir, Poetarras, cousas claras, poesía, dende o morraso, dende Ames, aquí, en Cans, hoxe. Su idioma para ser arma política, sociolingüística. Decreto va y decreto ve, ¡hey! Dialectos para el almacén, en español o en inglés, pero en galego no hay que. Quizá va y quizá ve, ¡hey! Galego quiero aprender, por si eso ya en la casa de cada que va y comarte adorado en un barco. Amigo de un narco, monero de aldea, con déficit de formación. Bye.
decreto va y decreto ve. Dialectos para el almacén, en español o en inglés, pero en galego no me ve. Quizá va y quizá ve. Galego quiero aprender, pues en Soshan, a casa de cada quien. Que va y con Marcial Dorado en un barco, amigo de un narco, neno de Atena, con déficit de formación. Un par de veces. 1, 2, 3, 6.
porque che disparas en mirar a cara. Eu son máis dos corpos.